un cambio de horario en la línea de alta velocidad. Esa ha sido la excusa de Renfe para aplicar desde el lunes recortes de paradas en Agudiña, Sanabria o Medina del Campo. La pérdida de frecuencias comparada en Agudiña dejó a miles de usuarios sin 16 conexiones semanales, incluidas las de la mañana, muy necesarias para hacer negocios y gestiones con Ourense y Madrid y regresar en el mismo día. Según el alcalde vigués, Abel Caballero, estos recortes permiten rebajar el viaje del AVE entre Vigo y Madrid a 3 horas y 50 minutos en el tren madrugador. El propio Caballero ha admitido que este nuevo tiempo responde directamente a las gestiones que él mismo realizó con Renfe y el Ministerio de Transportes. Pero la reacción, la protesta, no ha hecho más que empezar, comenzando por la movilización de los alcaldes de las zonas afectadas en Ourense y Castilla y León y la creación de la plataforma Dereito ao Tren. La pregunta que trasladamos a nuestros contertulios es la siguiente: ¿puede consentir Ourense este nuevo aldraxe? La respuesta en 15 segundos arranca en Portada. Buenos días, señoras y señores. Hoy miércoles 11 de junio iniciamos el programa 2439 de En Portada y lo hacemos para abordar la supresión de paradas de alta velocidad en Agudiña, en una jornada en la que el diario La Región vuelve a dedicar su portada a la falta de trabajadores, el gran punto débil de la empresa en la provincia. Según el diario, las cifras históricas más bajas de paro en Ourense coinciden con una crisis en sectores estratégicos de servicio e industria, incapaces de cubrir vacantes y atender carga de trabajo. La fotografía de portada refleja un momento, un instante de la nueva redada llevada a cabo ayer contra la droga en la ciudad, esta vez en un piso de Progreso. La operación se saldó con 5 detenidos que tiraron parte de la mercancía por la ventana. La Región también se hace eco del tema que nos trae hoy aquí. Ourense, Zamora y Portugal darán la batalla para que pare el AVE. Representantes de 16 municipios de las comarcas de Monterrey, Consofrieiras, A Limia y Valdeorras, junto con Viñais y Chaves en Portugal y Ermesinde en Zamora, se reunieron ayer para defender la estación de Agudiña. Ayer se encontraron en la Casa Consistorial gudiñesa para solicitar la rectificación del Ministerio y de Renfe, plantear futuras líneas de protesta y pedir su inclusión en la reciente creada plataforma Dereito ao Tren. Y este es precisamente el tema que nos trae hoy aquí, y para analizarlo contamos justamente con la presencia a través de videoconferencia de la portavoz de la plataforma Dereito ao Tren, Begoña Macía. Benvida, Begoña. Hola, bons días, gracias. Tamén contamos co xornalista, analista e colaborador de La Región, Lalo Pavón. Benvido, Lalo. Gracias. E por último contamos co noso colaborador habitual, tamén o presidente da Asociación Cultural Agromadas, Manuel Herminio. Benvido, Manuel. Hola, bo día. Vayamos, pues, sin más dilación al tema del día. Begoña, portavoz de la recientemente creada plataforma Dereito ao Tren. ¿Qué supone la supresión de las paradas del AVE en Agudiña? Bueno, pois, en primer lugar, unha merma de posibilidades en todos os sectores, empezando pola sanidade. Ahora de que teñamos que acudir desde o noso medio rural a consultas como pode ser nos hospitales de Ourense, Vigo, Coruña, Santiago, pois imposible chegar a tempo, a igual que se queremos facer cualquier xestión na capital, porque o primeiro tren que vai a salir desde Agudiña, dirección Madrid, sería ás 12:08 da mañá, mínimo das 2
8 da tarde non chegaríamos. Eso a Chamartín, contando que non vaya con retraso, que, como temos comprobado, é moi frecuente. Entón, imposible facer gestións, pois tamén de citas médicas, reunións de empresa, incluso exámenes de universitarios, porque hai xente que tamén estudia en Madrid e que vive aquí, ou igual que a dirección contraria, a dirección hacia o noso interior de Galicia, pois eso, Ourense, Coruña, Santiago ou Vigo, pois tamén afecta aos universitarios, a xente que estudia unha formación profesional nesas cidades, incluso pois, os traballos que moita xente decidiu retornar aos seus povos debido á posibilidade de ter estes horarios que tiñamos de tren hasta o 9 de xullo, pois poder seguir vivindo na súa casa no pobo e desplazarse pois tanto a Madrid como ao interior de Galicia e volver no mismo día. Ahora, eso mismo é imposible. Igual que as conexións a hora de coller un avión en Santiago, Vigo, Coruña, Madrid ou outros destinos. Eso vai a ser prácticamente imposible. Mismo de conectarse, coller unha conexión, ir en tren a Madrid, e de Madrid coller unha conexión Barcelona, Valencia, pois xa a xente está dicindo que é imposible poder ir e vir no mismo. Igual que o servicio, accesos aos servicios judiciais e administrativos, a administración pública, horario é só de mañá, imposible chegar. Entonces, todo isto conlévanos a pérdida de tempo, pérdida de posibilidades, incluso pois a hora de aos familiares que temos fora que veñen, porque moitos debido aos horarios que tiñamos antes do 9 de xullo, pois visitaban muchísimo máis os seus familiares aquí, incluso teletraballaban e todo isto, e agora, pois claro, non vamos a ter esa mesma posibilidad, porque non temos trenes de mañá, despois eso, de 6 trenes que tiñamos redúcense a 3, e encima horarios que non son compatibles coa actividade diaria. Despois, como nos afecta tamén? Pois afecta tamén a puestos de traballo. Precisamente, traballadores da propia estación de Agudiña, como vigilantes de seguridade, que de feito, desde o día 9, xa hai menor número de traballadores. Tamén como nos afecta, despois dunha maneira de daño colateral, pode ser que afecte o transporte de bus, é dicir, hai varios buses que esperan na estación de Agudiña. No caso de Valdeorras, que eu son do Concello do Bolo, no caso de Valdeorras, sale de Agudiña hacia o Barco. Salen varios autobuses en función dos trenes que viñan desde Madrid ou tamén desde o interior de Galicia hacia Madrid. Entonces, se non hai parada de tren, probablemente deixen de funcionar eses autobuses, os cales facilitaban a posibilidade de que todos os cidadáns do medio rural poderamos ir hacia o Barco ou hacia Viana en ambas direccións e poderamos asistir ás consultas do Hospital Comarcal de Valdeorras, ao tema de Seguridade Social, ao tema da Agencia Estatal de Administración Tributaria. Bueno, pois poder facer xestións como todo cidadán, e así vai a ser moi complexo. O tren xa impediu de entrada que non puideras vir aquí, eso xa é a primeira consecuencia que nós mesmos notamos. Lalo, un aldrase máis, a máis afecta a Monterrei, Consofrieiras, a Limia, Valdeorras, moitas miles de persoas, de ourensáns. É evidente, e máis aínda, porque hai unha parte, boa parte do norte de Portugal que utiliza ese tren para ir hacia Europa vía Madrid, ou para facer xestións no propio entorno desa línea. Pero, ademais, na provincia de Ourense, estáse falando agora de Consofrieiras, pero tamén a zona de Trives, Vivei, o macizo central, en definitiva, Laza, todo o que está, de Verín, a parte leste da provincia de Ourense, entre Verín e Trives, Chandrexa, en fin, todos eses, Petín e demais,
toda a parte leste da provincia de Ourense vese radicalmente afectada por eso. E o que é difícil de entender que eso suceda para darlle prioridade a outros usuarios, porque que teñen razón en reclamar, porque é un aldraxe que Vigo, Coruña, Ferrol e sobre todo Lugo dispoñan do servicio de ferroviario que teñen agora mesmo, que é propio do século pasado. Entón teñen razón en reclamar, pero iso hai que facelo pola vía da modernización da vía e de poñer medios técnicos, non de quitarlle á provincia de Ourense e parte de Zamora un servicio que é vital. Estamos falando permanentemente, e as autoridades falan moi frecuentemente, da necesidade do reequilibrio territorial, de impedir que a España vaciada desapareza. Bueno, pois este é un golpe baixo cando parecía que unha medida como a do acercamento do tren de alta velocidade a zonas que moi desasistidas en todos os campos podían meter o nariz aí hacia o desenvolvemento, resulta que a primeira de cambio se lles quita. E se lles quita para favorecer a outros que xa están moi favorecidos, non en ese campo, pero sí en todos os demais. É unha discriminación, eu creo que intolerable. Manuel Herminio. Bueno, eu creo que estamos entrando nunha gran contrariedade aos gobernantes que por un lado predican, dicen que hai que favorecer a España rural, ou vamos chamarlle a España máis esparexida, non? Pero por outro lado, en aras de querer beneficiar en este caso a cidade de Vigo, que tería que facerse, entendo eu, modificando a vía actual, reducir tempos modificando a vía actual ou un diseño novo, se carga a comarcas que son punto de referencia e que recollen a moita máis xente da zona rural que se quere desplazar ás grandes urbes. Parece que hai unha potenciación das grandes urbes a costa do rural, porque non é solamente que agora reduzcan servicios ferroviarios en esta zona na porta de entrada a Galicia, non, é que a reducción de servicios no rural estáse facendo dunha forma continuada desde hai moitos anos, permanentemente. Entón non se pode convidar a xente a que viva no rural, que se asente no rural, cando realmente se lle están cortando os servicios en aras dun tempo que de cuestións a veces que son, non digo que menores, pero non teñen tanta importancia. Si de Ourense de Vigo a Madrid teñen que botar unha hora máis, tampouco será o fin do mundo, digo eu. Habrá que modernificar a vía de Vigo e poñela que unha forma que se pode chegar máis pronto, pero non a costa de reducir comarcas, porque a Gudiña non é que a Gudiña sea unha población grande, non. O mellor é o que pensan en Madrid. É que é o punto de referencia onde moitas poblacións do rural confluyen para poder acceder a Madrid, ou a Vigo, ou a Santiago. O sea, é iso que está sucedendo, non? Entonces, ese é un gran problema que existe neste momento, e aí debíase demostrar o peso político que ten a cidade, o sea, que ten Ourense como provincia, os diputados provinciales, os diputados xerais, etcétera, facer unha causa común e plantear ese tema. Non podes darlle máis servicios a unha persona ou reducirlle tempos a costa de prexudicar aos outros, non. Iso por un lado. E por outro lado, creo que estamos entrando nun absurdo no tempo mundial, por así decirlo, de que estamos xogando con reducir uns minutos como se nos fora a vida un cuarto de hora en eso, cando xa vamos, o mundo vai a unha velocidade de vértigo, a sociedade vai a unha velocidade de vértigo, non hai tempo nin de pensar. Eu creo que isto debía levarnos a un replanteamiento de como se vive a vida, non solamente vivila a toda a presa, e que esa é a xustificación para potenciar os grandes núcleos de población, nesta cidade de Vigo, Madrid, e o demais queda
o abeiro do que lle vaya aparecendo, sempre que a reducción de servicios. Sí, déxame solo un matiz, que decía antes Manolo que se daba prioridade a Vigo, a Vigo e a Coruña. O que pasa é que en Coruña teñen a decencia de non ser tan fantasmos como Abel Caballero, atribuirse o mérito. A Coruña ten o mismo beneficio que Vigo, pero son máis discretos, non teñen necesidade de facer sangre cos perxudicados. É Santiago de Compostela tamén. É Santiago tamén, claro. Pero Santiago menos porque está máis cerca e é máis fácil. O caso de Coruña, porque está máis longe, e o caso de Vigo, porque efectivamente a línea fai un percorrido que vai para ir a Vigo, vai a Santiago, Vilagarcía, Pontevedra e Vigo. Evidentemente é un custe en tempo que se sale dos estándares actuales da alta velocidade. Pero ese non é un problema de Ourense nin da Gudiña. Ese é un problema de quen diseña as líneas, de quen fai todo eso e non dá. Entonces, quero dicir que non é patrimonio de Vigo esa mellora. É dicir, os ourensáns son os primeiros interesados que haya un AVE directo a Vigo que non pase por Santiago. Eso ten que quedar claro, pero non a costa doutros ourensáns. Eso que, sobre todo, que se parta a provincia. Ese é o fondo do asunto. Este é o fondo do asunto. E tamén revela outra cousa que apuntaba Manuel Herminio. É indubidable o peso do alcalde de Vigo, pero que dicir, a carencia de líderes na provincia de Ourensá é increíble. Bueno, o alcalde de Ourense non existe. Bueno, si se considera, non o considera. Esta é unha provincia que ten unha ciudad que debería ser un pouco tamén debía ser o motor iniciador da a bandeira da provincia. Non existe. Esa é outra guerra. Teruel non existe, pero o alcalde de Ourense tampouco. Teruel existe. Teruel existe ao punto de que conta con un circuito de velocidade que lle dá moitísimo diñeiro á provincia de Teruel, cousa que nós non temos. Vamos a ver, eu antes quería incidir nun tema. Acórdome cando nos anos 80 e pico, cando chegou a democracia, máis ou menos, se falaba das dúas Galicias, non? As dúas Galicias, norte e sur, a Franxa dividida pola autopista do Atlántico, etc. non? Coruña, a Franxa Coruña, Santiago, Vigo, non? E, pois, seguimos en ese RQR porque non solamente falamos do AVE, nin da reducción de paradas. Últimamente, Vigo tamén quere unha facultad de medicina porque sigue competencia, e esa competencia sigue habendo en Galicia. Hubo 3 aeroportos porque era a competencia da pelea entre Vigo e Coruña, e parece que eso sigue existindo, e a outra parte de Galicia, que é a parte máis extensa, que a población máis diseminada, é esquecida por non ter o ben peso político, ou ben porque a ciudadanía non se move, ou un montón de cuestións que nos están levando a que quedemos illados plenamente. Esta é unha das cuestións que para min, e despois a cuestión outra, é en este momento a devoción que hai a nivel mundial, de reducir espacios de tempo como se nos fora a vida nuns minutos ou nuns segundos. E creo que en algún momento habrá que plantearse outro tipo, outra forma de vivir, outra forma de ter que disfrutar un pouco da vida, non solamente se vai a sancionar porque se o tren non chega 2 minutos máis tarde xa hai unha penalización, non sei. Pareceme todo isto un pouco fora de contexto, non? E por último, o de Vigo, Abel Caballero foi moi ben reclamar, pero que non sea a costa dos demais. Bueno, hasta aquí la primera parte del programa. Hacemos un alto en el camino y enseguida volvemos para abordar la supresión de paradas AVE en Agudiña. Aténdenos por videoconferencia dendo Bolo e a voceira da recentemente creada plataforma Dereito ao Tren. O nome da plataforma amosa ben as claras a principal reivindicación da xente de todas estas bisbarras
que rodean a Gudiña e que quedáronse sin este servicio. Onte houbo precisamente unha reunión entre alcaldes das diferentes birbarras, tamén de Portugal, de Zamora, das comarcas de Monterrey, Consofrieiras, A Limia e Valdeorras na parte ourensá, Viñais e Chaves en Portugal, Hermisende en Zamora, coa idea de plantexar novas accións de protesta e tamén incluirse, solicitar a inclusión na vosa plataforma. Que decisión ides tomar a este respecto, Begoña? Bueno, pois realmente, como sabedes, é creada con carácter político, porque en realidad non está todos os ciudadanos, pero sí é verdade que bueno, que os alcaldes de todos os povos, independentemente do color político, pois poden e deben aportar hacia o obxectivo final. Nesta plataforma temos un obxectivo final, conseguir un tren útil que podamos facer vida como cualquier outro cidadano que viva nas cidades, porque o medio rural as cidades son exactamente iguales, por moito que ahora mismo non estén recortado desta forma. Entonces, estamos hablando da reunión que tuvieron os alcaldes. Sí é verdad que a plataforma está en contacto con hoxe, en concreto, o meu compañeiro da plataforma, o outro voceiro, vai se reunir con Néstor, o alcalde de Viña, por voz de todos os alcaldes. Entonces, sí é verdad que formen un representante de cada partido político, formen parte da plataforma, pero como ciudadanos. Es decir, porque vamos a remar a mesma dirección. A xuntanza de onte dos alcaldes de mola en directo por unidade, a verdad que reman toda a mesma dirección, porque isto afecta a máis de 70.000 personas. Moitas bisbarras, país... 60.000 personas. 70.000, máis de 70.000. Bueno, estamos falando dunha afectación de máis de 60.000 personas, Lalo, segundo os cálculos da plataforma. Segundo lle escoitei, que aquí o son chega un pouco distorsionado, pretenden que non se politice este movimento. Sí, o que pasa é que eu entendo perfectamente o espírito da creación da plataforma. O que pasa é que vai a ser difícil, si se queren apoios de verdad, vai a ser difícil sustraerse da acción política, porque non esquezamos que eso vai se decidir pola vía política. Si somos capaces de logralo, vai se decidir pola vía política. Logo vai a ser imprescindible que participen políticos. Os alcaldes a título particular, bueno, eu creo que é indisociable. Un alcalde pode estar a título particular, en fin, nunha ceremonia concreta, pero nunha plataforma reivindicativa, un alcalde ten que estar ca súa capacidade de decisión. Dito isto humildemente, en fin, non quero interferir na planteamentos dos promotores da plataforma, pero pareceme imprescindible e ademais pareceme imposible que os alcaldes estén e que sexan solo como cidadáns de a pé. E ademais creo que deben ter posibilidades de exercer a súa capacidade de maniobra, eso sí, en conxunto e non de forma partidaria, pero é imprescindible contar co respaldo dos políticos. Bueno, vamos a ver, en cuanto que non se politice, vamos, eu entendo que non se faga
que non se politice como marca dun único partido. Exactamente. Pero eso non é non politizar, porque vamos a ver, política, isto tamén é política, realmente así non. Que non se manipule por un único partido que sea frente a outro grupo, non, sino que sea unha cousa moi amplia na que realmente se recolla o sentir desa xente ou desas comarcas que realmente están afectadas. Para min o que máis me extraña de toda esta historia é que o concello máis importante da provincia, que é Ourense, que non teña nin siquiera diga nada, ni siquiera se posicione en nada, porque non é que nos vaya a afectar, é que posiblemente moitos recortes dos casos tamén nos poden afectar a Ourense debido a que tamén se poden recortar paradas en Ourense. O sea, vamos a ver, eu creo que ante esa primacía de darlle moitas boas comunicacións con tempo a grandes urbes, as urbes pequenas, porque Ourense é unha urbe de 110.000 habitantes ou por aí, e o rural están quedando, e eu creo que Ourense, a cidade de Ourense, se tuvera un alcalde que realmente fora consciente de que é o alcalde da provincia máis importante, tiña que tamén estar aí. Tiña que estar aí, e incluso digo máis, os diputados tanto autonómicos como provinciales ou como a nivel de Estado que hai en Ourense tamén tiñan que estar aí. E non para facer política dun único partido, sino realmente facerlle ver ao Estado central, a quen goberna en este momento, de que as cousas non se poden facer así e que hai que escoitar a todas as partes. Temos unha eiva moi clara, Lalo, en canto a unha carencia de liderado político total e absoluto. Pode ser unha provincia pequena, pero grande políticamente. Unha cousa non ten nada que ver ca outra. Evidentemente, de feito, en outros tempos, Ourense pesou moito políticamente no Estado. A UCD, despois, a UCD tuvo un puntos neurálxicos en Ourense, Franqueira, Pío Cabanillas, toda esa xente era de Ourense. Pío era de Pontevedra, pero políticamente sempre estuvo vencellado familiarmente vencellado a Ourense. O principal candidato da oposición deste país é ourensá, supónse que é ourensá. É ourensán tamén, efectivamente, pero digo incluso na construción do mapa político dunha parte importante. Despois, Coalición Galega, a forza importantísima, a máis importante que tuvo Coalición Galega era de Ourense, non? Entonces tuvo ese papel de centralidade política en algún momento. Agora, eso perdeuse hai moito tempo, non sei se a recuperaremos algunha vez, pero xa teño as miñas dúbidas, e agora mesmo somos un páramo que retrata, eu non sei se temos os políticos que temos porque os cidadáns están dormidos, ou se os cidadáns están dormidos porque temos os políticos que temos. O caso é que é unha evidencia que vivimos na irrelevancia política. A min chamou a atención o movimento, o dinamismo de Zamora, que foron os primeiros en situarse diante da reclamación. Xa pasou cando foi o baleirado dos encoros hai 2 ou 3 veráns, é dicir, como Ourense vai tan rezagadiña, tan atrás, unha resposta... Claro, pero fíxate que cando o AVE estaba en obras, en Zamora había un colectivo constituído de forma horizontal no que estaban todas as partes implicadas da vida civil e da vida política para saber para que iba a servir o AVE e en que querían dedicar os seus esforzos para un mellor aproveitamento de esa ventaxa que iba a haber. E que en Ourense non houve nunca absolutamente nada. E aínda hoxe temos o AVE e non sabemos para que sirve. Montámonos nil, os cidadáns de a pé, pero non hai outra tal. Porque claro, o AVE o que fai é levar e traer xente, que non é pouco, pero por un lado dice que tamén é culpable que nos traiga aquí xente indeseable.
pero todo eso é voces de rúa, tertulia de café, non hai ningunha reunión, ningún seguimento, ningún estudio que diga que nos está traendo o AVE, máis alá das estatísticas que publica Renfe, non temos outra cousa. Begoña Macía, voceira da plataforma en defensa do tren, de que o tren pare na Gudiña. Temos que ir despedindo o programa, a ver se nos podes facer unha conclusión rápida a modo de despedida antes de partir. Bueno, pois eu espero que esta plataforma que creamos, plataforma Dereito ao Tren, que sirva para estar todos unidos, ir na mesma dirección, poder conservar e fomentar o medio rural, porque por eso dicen que a legislatura do rural, que non podemos perder servicio, porque senón enterranos en vida. Non podemos perder o tren, eso é o primeiro. Manuel Herminio. Eu non sei, que isto un pouco xa de volta de tantas cousas, que vexo que en Ourense sí se vai perder o tren. En Ourense sí se vai perder o tren, porque a nos chegou o noso AVE, como en algún momento dixen eu, xa hai moito tempo que pola Vía Vella, e nos están chegando moita xente que ven visitar Ourense e non hai nada, non é nada en concreto planificado nin pensado, caeunos como se fora do ceo, e agora que temos esa parte, pois un pouco... Pero aí ganou nos Zamora, Vívese de espaldas, incluso vívese de espaldas esa parte, e xa sin fora do AVE, acórdome o da piscina das Burgas, que estuvo parada e ven a xente mirar a piscina, ven unha piscina seca, agora botaron auga, non? Non hai nada previsto, unha cidade que lle caeu de regalo eso, prácticamente, porque é un detalle que ao mellor non se sabe aquí. Cando foi que o AVE se decidiu por Ourense, preguntáronlle naqueles momentos, creo que gobernaba o CD, preguntáronlle a todos os delegados provinciales, e na do Ourense tuvo como a min de ver aquelo, pude non ver, e discutíase se o AVE entraba por Monforte ou entraba por Ourense. Ao final entrou por Ourense, que nos veu, ben, pero hai unha cuestión, parece que no Ministerio de Transporte se obvia de que poblacións que están a máis de 100 km, porque a Gudiña está xa a 105 ou 110, e arriba a porta de entrada a Galicia está a máis de 100 km de Ourense, pois quedan ao pairo privados por uns minutos que para ali o tren, nada máis, uns minutos. Para que? Para beneficiar, darlle unha cara bonita a un alcalde, neste caso de Vigo. Hombre, está moi ben que pida o que queira, como que pode pedir a Luna, pero que pida que se faga unha nova vía, ou que se reduzcan os tempos na forma técnica esa, pero non reducindo os espacios os demais. E o de liderazgo en Ourense é unha enfermedade crónica que me dá a sensación que vamos a seguir padecendo un tempo. Bueno, pediu o peche da Gudiña, pero mañán pode pedir o de Ourense, vai ti saber. É máis difícil. Bueno, máis difícil é. É máis difícil. Pero, bueno, se non nesas cousas, en outras moitas está pasando. O sea que o tren concretamente ao mellor non nos toca, pero está nos tocando en outros ámbitos. Bueno, Begoña, moitas gracias pola túa presenza a través de videoconferencia. Seguiremos reclamando aquí en Telemiño, na región, que o tren pare na Gudiña, que é onde ten que parar, e esta nova aldraxe a Ourense, pois ao final se poida revertir, a ver si entre todos podemos conseguilo. Hasta aquí en Portada. Les esperamos mañana jueves a las 11:30 horas con el objetivo de analizar la actualidad ourensana. No olviden que pueden seguir minuto a minuto las vicisitudes de nuestra ciudad y de nuestra provincia en la web de la región, laregion.es. Muchas gracias por seguirnos.